Boas noites. O caso de Autocentrum podería estar abocado á súa anulación. A causa na que se investiga supostas estafas na compra e venta de coches está en perigo polo extravío de varios ordenadores incautados durante a instrucción. Eloi Castro, o lucense investigado por usurpar presuntamente a marca John Deere, está implicado noutros moitos casos de fraude e estafa. Un deles saiu á luz no 2007, despois de que un particular denunciara unha estafa na compra dun vehículo no concesionario Autocentrum, propiedade de Castro. Esta denuncia deu pé a unha investigación policial na que se identificaron máis de 30 posibles vítimas de estafa na compra-venta de vehículos, a meirande parte deles de alta gama. Segundo publicou El Progreso, despois de 7 anos de procedemento, no 2014 a xuíza Sandra Piñeiro dictou o auto de transformación en procedemento abreviado, dando por rematada a investigación. A maxistrada consideraba que reuniran probas máis que suficientes para procesar a Eloi Castro por un presunto delito continuado de estafa en todos os supostos. O escrito recollía actuacións do imputado nunha trintena de ventas nas que utilizaría todo tipo de xogadas falsas, como modificar o conta quilómetros dos coches, vendelos sen os extras prometidos ou con avarías e incluso non entregar coches xa cobrados. Deste xeito manexou centos de milleiros de euros, isto tan só nos casos investigados. Agora esta instrucción relacionada co concesionario Autocentrum corre o perigo de que a anulen. A causa é a perda dos ordenadores que se incautaron cando se precintou o propio concesionario. De feito, esta perda é o principal motivo que alega Eloi Castro para pedir a nulidade do auto que poría fin á instrucción. Estes ordenadores están en paradeiro descoñecido e, ademais, tamén hai outro dato estrano. Tardouse case 2 anos en dar traslado do recurso de Eloi Castro contra o auto de transformación á audiencia. Ningunha das partes dá unha explicación para este bloqueo que abre o camiño da defensa para pedir a atenuante de dilacións indebidas. Pero estas non son as únicas frontes xudiciais abertas que ten Castro. O autónomo que lle fixo os traballos de parte da construcción do concesionario que ubicou en Augas Férreas denunciouno por non pagarlle 17.000 euros. Tamén, como xa lles avanzamos hai semanas, a multinacional John Deere teno denunciado por apropiación de marca, unha instrucción que caeu no mesmo xulgado que leva o caso Autocentrum. As novas sinais colocadas nos accesos ás autovías máis chamativas e máis visibles reduciron o número de condutores kamikazes nas estradas lucenses. Segundo os datos de tráfico, a nova sinalización serviu alo menos para os condutores máis distraídos. O número de kamikazes nas estradas da provincia rexistrou unha notable caída dende que se reforzou a sinalización en todos os accesos ás autovías. Segundo publica hoxe El Progreso, as cifras así o confirman, xa que nos 4 meses que van de ano, tráfico só detectou únicamente a 2 condutores circulando en sentido contrario, fronte aos 27 que se rexistraran no 2016. De feito, estas cifras do ano pasado crearon unha gran alarma social que fixeron que dende a Garda Civil investigasen as causas e posibles solucións. Así, desta investigación, deduciron que na meirande parte dos casos os kamikazes eran condutores de idade avanzada que sufrían despistes ao volante. Desta tendencia, saese, sen embargo, o caso máis grave que se saldou con 2 falecidos e cuyo protagonista foi un kamikaze de 21 anos que circulou en sentido contrario de forma voluntaria. Nos casos nos que foron despistes, a meirande parte dos condutores foron anciáns. Por exemplo, en xaneiro, un home de 60 anos entrou na A6 en sentido contrario, despistado polas obras da autovía. Un mes máis tarde, outro condutor de 84 anos fixo un cambio de sentido na mesma autovía e circulou ao revés ata que bateu con outro coche no que circulaban 4 rapaces que sufriron feridas de diferente consideración. Ante este e outros casos,
Tráfico recabou información sobre cada un dos supostos e analizou os accesos ás autovías. Comprobaron que a sinalización era insuficiente e elaboraron un informe solicitándolle o seu reforzo a Fomento. O Ministerio tomou cartas no asunto e seguiu as súas recomendacións. Así, instalou paneis máis chamativos de cor marelo, pintou o asfalto e colocou máis dun milleiro de balizas. Esta nova sinalización, atendendo ás cifras, serve alo menos para os condutores máis despistados. O subdelegado do Goberno en Lugo, Ramón Carballo, anunciou hoxe, varias horas antes de que rematara o prazo, que xa superaba amplamente o número mínimo de avais que necesitaba para aspirar á presidencia da Xunta Directiva Local do Partido Popular. Carballo agradeceu o apoio dos afiliados e tamén dixo que o seu principal aval vai a ser a súa palabra. Dispoño xa dos avais suficientes e necesarios para concorrer como presidente da Xunta Directiva Local. E seguindo establecen os estatutos do partido, o número mínimo de avais para acceder a esa presidencia, como sabedes, era de 50. Bueno, xa vos adelanto, probablemente o preguntedes despois, o número foi moi superior, non vamos a dicir o número, porque habría que facer o reonto de todas estas e todavía aban de chegar agora uns antos avais e, polo tanto, se vos quero dicir, o número é moi superior, máis de 6 veces superior ao requerido polos estatutos. Ese apoio mostrado tanto en avais como en mostras de ánimo persoal e me fixeron chegar os militantes e afiliados, van facer que tome este reto como un gran desafío persoal e de partido. Polo tanto, agora é iniciar a campaña para concorrer a esa presidencia, tal como din as normas e os estatutos do Congreso. Para o Partido Popular e para min en particular, xa vos digo, a zona rural terá un protagonismo relevante e deixará de ser esa gran esquecida, sobre todo pos gobernos que houve ultimamente nesta cidade. Un veciño da Calle da Reina terá o mismo protagonismo e pode ter un veciño de Meilán, Piugos, Bosende ou Umbreiro, por citar algúns exemplos. E agardo non defraudar a ninguén e estar á altura deste respaldo tan importante que me levan mostrado os afiliados e simpatizantes do partido. Lugo, ademais, ten que ser ese banderín enganche o partido na provincia. Por iso, tamén quero anunciar e a partir de mañá me porei en contacto con todas as persoas que me deron o seu apoio e comenzarei a elaborar a miña candidatura na que todo o mundo se sinta representado. Será un equipo vivo, dinámico e participativo, pero sobre todo traballador. Un equipo importante para o partido e para a vida tamén da cidade. Xa vos podo dicir, irei da man da Xunta Directiva Provincial, porque só así se pode entender este partido. A Xunta de Galicia destinará máis de 700.000 euros ás obras de restauración de 4 cubos da muralla. Segundo anunciou a Consellería de Cultura, estes fondos proceden nun 80% de fondos europeos FEDER. O prazo de execución das obras será nun principio de 7 meses. No cubo 19 procederase a desmontar e reconstruir un muro. Tamén se escavará ata o comezo das escaleiras existentes. No cubo 80 retirarase o pavimento do adarve e tamén se lle fará un proxecto de excavación. Para os cubos 70 e 71, a intervención contempla varios traballos de restauración. Tamén se aproveitará para facer un tratamento fitosanitario para a retirada manual da vexetación, así como a limpeza da pedra e mantemento da instalación de alumeado do adarve. Isto foi todo polo de agora, pero voltamos nuns minutos con toda a información deportiva, así que non se perdan boas noites. A Gran Muralla, unha das sete maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa.
Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. O si que vos tomades as cousas con calma, máis de 2000 anos, mi madriña. Esta fin de semana o Club Deportivo Lugo perdeu por 1-2 fronte ao Girona, aloxándose así aínda máis do play-off. Esta mañá Damián recoñeceu que fixeron un moi mal comezo de partido. Nosotros veníamos con la ilusión de que si hacíamos un buen partido y ganábamos, nos poníamos a 2 puntos del play-off otra vez y a falta de 6 jornadas que quedarían, pues es una posición muy buena para poder luchar por ahí. Pero bueno, sabemos que es verdad que ahora mismo está más difícil, pero pensamos en ganar a Tenerife y si ganamos otra vez al Tenerife, pues todavía hay bastantes opciones. Y quizá también lo que nos pasó un poco en el campo del Rayo, ¿no? Creo que el equipo pues a lo mejor salió no dormido, sino que le faltó algo, que el Girona, claro, Girona va segundo, probablemente juegue en primero el año que viene, y contra estos equipos no te puedes despistar ni un minuto. Y tuvimos un inicio bastante malo y eso nos condenó para el partido. Sí, claro, el Girona hizo su partido, metió sus 2 goles, luego en la segunda parte se encerró un poco atrás y nosotros pues ahí fue cuando más intentamos pues al menos meterles un gol que les metiera más presión para poder meter el segundo. Llegó tarde el gol y bueno, al final pues no dio tiempo a meter el segundo. Bueno, está claro que uno cuando juega en su posición natural, llevo jugando toda la vida allí, pues me sentí más cómodo, mejor, pero bueno, como he dicho muchas veces, estoy aquí para jugar de lo que me diga el míster y para seguir aprendiendo y para ayudar al equipo en lo que sea. Pienso que en el fútbol actual, cuantas más posiciones sepas o puedas jugar, es mucho mejor para cualquier jugador, para ser más polivalente y tener más opciones de jugar de cara en un futuro en cualquier equipo. Y bueno, si el míster, bueno, darle las gracias si él considera que lo hago bien y tal, él es el que decide y al final yo estoy a sus órdenes. La verdad que desde el primer momento, más que hablando dentro del campo, dentro del vestuario, me sentí muy querido por los compañeros. Pienso que es un grupo excepcional y eso, quieras que no, ayuda mucho. Luego en el campo se nota si uno se siente cómodo o no en el equipo. Y respecto a lo del centro, a lo del fútbol, pues me gusta mucho la manera que tiene el míster de jugar, de querer jugar. Creo que para mí me da muy bien porque es con balón siempre y eso creo que me ayuda mucho a la hora de adaptarme en el centro del campo. Isto foi todo pola nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do Grupo El Progreso galiciae.com. Que teñan moi boa noite de mañá. Gran muralla, unha das 7 maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. Iso sí, a vosa é máis longa. A muralla, digo.